Vamos, viva, vamos. Pois, Chicho, estive pensando en que porque eu sou mellor cazador que ti. Pero que dis, palleiro? Pero que che dixo que ti eres mellor cazador que amigo? Se a última vez que bicho un conexo foi o día da tua noite de bodas, casacho fai 23 anos. Xa sabía eu, Chicho, que te ias picar, pero mira, eu sei porque eu sou mellor cazador que ti. Sabes por qué? Porque dependemos moitísimo polo noso estilo de caza dos cas. Sí, ti dependes moito e cada día vas depender máis, porque dentro de pouco vas ter que comprar un can lazarillo, que non ves un conexo a tres patas. Chicho, que mira, que eu digo polo meu Trotsky. O meu Trotsky é o mellor can que hai pa andar detrás do xabarín. É o mellor can de todos, non? A 2 e a 3. Sí. Quen di dar o xabarín di escapar como un foguete, porque é unha cojonada de carallo. O que é campo? O meu Bobby. Carallo. Aí hai can. Pero que dixe o teu can único porque vale pa cazalo, pa ir detrás del. Cuidado unha cousa, vou te dir unha cousa, O meu can é un can que, por exemplo, outro día fomos a León ás perdices. Non foredes a Toledo? Toledo, vamos a Toledo ás perdices. Cada perdiz que caía tirara llevo uno e vos can raspa a min. Roubabas? Para eso vale o teu can. Por iso cazas tanto, porque roubas pezas dos demais. Mira, digo unha cousa. Outro día fomos eu máis a miña señora, paramos por diante do supermercado. Saliu o can do coche e entrou no supermercado e sacou unha lebre destas xa peladas. Pon iso. Eso sí que é un can. Pois o meu hobby, outro día, que fun a Monterrosa ali ao... Tiña Coto, non a feira, Tiña Coto. E fun a Monterrosa, me cago na vida. Jodeusme un gancho de remolque. Oixe, botouse o can, botou os dentes a pelota do tenis. E trouxeme o remolque hasta a casa. Pero aquí, mira, ese can... Can bueno sí que é o meu, que eso é unha maravilla de can. Eso digo cheo que o meu can, eso te leas vendo. O can é o meu. Mira como anda, Tamén che digo unha cousa. O meu Bobby, se ten que ter un defecto, sei cheu cal é, que lle gustaba moito meterse na dirección do disparo. Ben, bicho que o meu Trotsky tamén era dos que se mete diante, pero... Alá se me foi, bueno. Mira, digo unha cousa, Chicho. Estou pensando que por que son o mellor cazador que ti. Que? É por culpa da escopeta. Esta é unha Wister, unha 16 novenos que está... Pero cala a boca, mira a miña escopeta. 3.000 euros na Semana Verde de Silleda, Opa!